O Surfing de Lérez volve encargarse de dar a benvida ao verán en Pontevedra. Os días 22, 23 e 24 de xuño esta romaría urbana volverá a tomar a illa das esculturas. Que é o festival que mellor representa, digamos, a filosofía cultural e musical de Pontevedra, non? Por moitas razóns. Primeiro, porque aposta por un formato diurno, porque é de carácter familiar para todos os públicos, que é de balde, que están representados maioritariamente por grupos galegos. 37 bandas subiránse aos escenarios deste festival reforzando a aposta dos organizadores polas bandas galegas. Pasarán por Pontevedra grupos como Xego, The Rapans, Boyanca Costova, Visi, Daqui da Ría, Malandrómena, Escuchando Elefantes ou os australianos Egui. Que temos bandas locais, galegas, e traemos a uns australianos porque creo que hai que abrir un pouco as fronteiras, pero para bandas que son emerxentes e que cuadran de xira por toda Europa, entón, pois, imos a ter o prazer de telos aquí. Haberá tamén actuacións e actividades pros máis cativos, así como tradicional mercadiño e unha zona gastronómica con diferentes food trucks. Que vamos crecendo cara á familia e que, bueno, que Bonobo sigue estando con nós e que meu fillo naceu co Surfing de Lérez e que este ano vai tocar no Surfing de Lérez. E para min é bastante orgullo poder facer e decir isto. E nada, que moitas grazas, espero que veñades todos e que sintades que este é o verdadeiro festival da cidade. Este ano, usuarios da Asociación Xoán 23 colaborarán nas tarefas de produción. Como sempre, a entrada ao Surfing de Lérez é gratuíta, aínda que os organizadores piden aos que asistan que entreguen alimentos non perecedoiros que despois se doarán a entidades sociais pontevedresas.